Polos creativos. Modelo atómico magnético. Material necesario. Precisaremos unha impresora 3D para fabricar as pezas, ter en conta que o proceso pode levar preto de 1 hora por átomo. Tamén será necesario filamento de cores para os distintos átomos. Como mínimo branco, vermello, azul, negro e gris. Por último, teremos que mercar imáns cilíndricos de neodimio con magnetización diametral. Aproximadamente 10 por 4 mm de tamaño. Montando os compoñentes. Comenzamos montando os átomos de hidróxeno, que son de cor branco, algo máis pequenos co resto e teñen un único imán no interior da cara aplanada. A continuación montamos os átomos de oxíxeno, que se representan en cor vermella e teñen 2 imáns. Poñeremos un deles en cada lado aplanado. Se agora colocamos un hidróxeno en cada unha das caras, teremos H2O, a molécula de auga. Repetimos o proceso con nitróxeno, que se representa empregando a cor azul. O átomo de nitróxeno ten 3 caras planas para facer enlaces, polo que precisaremos un imán por cada unha. Cando rematemos, montaremos tamén o átomo de carbono, de cor negro e con 4 caras. Xa por último teremos que ensamblar os enlaces múltiples. Estas pezas vamos imprimilas en cor gris e terán un imán no conducto interior de cada parte curvada. A peza empregarase cando sexa necesario facer un dobre ou triple enlace entre os átomos. Exemplos de moléculas. Algúns exemplos de moléculas sinxelas son o hidróxeno, empregado como fonte de enerxía en algúns vehículos. A auga, resultado da combustión do hidróxeno. E o metano, tamén útil como fonte de enerxía. Outros exemplos son o oxíxeno, empregado en hospitales. A auga oxigenada, con aplicaciones industriales e para desinfección. Ou o amoníaco, como limpador ou fertilizante. Tamén son coñecidos o acetileno, para soldar e cortar metales. O cianuro de hidróxeno, produto tóxico da minería. Ou o etanol, tamén coñecido como alcohol etílico. Equilibrando reaccións. Temos unha molécula de metano, CH4, e 2 de oxíxeno, O2. Vamos facer que reaccione un dos átomos de oxíxeno con 2 hidróxenos do metano para formar unha molécula de auga, H2O. Logo os outros 2 hidróxenos restantes reaccionarán co oxíxeno que queda solto para formar outra molécula de auga. Agora empregamos os dobres enlaces, e poñemos co carbono un dos oxíxenos que aínda non reaccionaron. Para rematar, enlazamos do outro lado mediante un dobre enlace oxíxeno que quedou solto, formando dióxido de carbono, CO2. O recurso educativo axuda a entender máis doadamente o equilibrio nas reaccións químicas.